hoy, mentras estábamos rodando outro documental sobre asteroides, pois demos con Hal Levison, que é o investigador principal da misión Lucy, e con Kathy Olkin, que é a investigadora, despois de Hal Levison, é a segunda investigadora principal, que son evidentemente apasionados en dos asteroides. E gustoulles o documental, unha vez que o rematamos, e eles mesmos nos dixeron: oye, mira, pois estamos facendo unha misión para a NASA, para ir a coñecer uns troianos de Xúpiter, e nos preguntaron se nos gustaría facer un documental facendo un seguimento ao seu traballo. E claro, pois, claro que nos gustaría, o sea, foi unha cousa que recordo perfectamente o momento no que recibín a mensaxe, como en plan, madre mía, estupendo. Dache a medida do que o ser humano é capaz de facer, ¿no? Porque realmente, e como di Hal moitas veces, o investigador principal, isto non deixa de ser un puñado de humanos dándolle un puntapé a unha peza de aluminio que vai a ir moi, moi, moi longe no espacio. Entón, ver como se forxa todo eso, ver a xente implicada, ver todo o traballo que hai detrás, sabes, de repente faiche ser consciente de que o ser humano é capaz de facer cousas inmensas. Cando te paras a pensar en todo o que hai detrás, dices, madre mía, pois, oye, sí que o estamos facendo ben a veces, ¿no? O diseño da traxectoria é unha das cousas que dices, madre mía, o sea, que por un lado que golpe de sorte houve en encontrar esa traxectoria, e por outro lado que mentes tan privilexiadas atopando a maneira, porque unha das claves para que Lucy tivera luz verde foi que vai a visitar 7 asteroides, o sea, que cunha sola misión vas a ter datos de 7 corpos celestes diferentes. E iso é gracias a unha traxectoria enxeñosísima que conseguiron atopar e que é bastante complicada. Volve a Terra para coller asistencia gravitacional, o sea, é unha locura de traxectoria. E esa foi a clave, ademais, de que a NASA dera luz verde a misión.